O CIP Coroso acolle mércores e xoves unhas xornadas de orientación profesional destinadas a futuros estudantes de formación profesional. Coa intención de asesoralos, a eles e as familias contan coa colaboración de empresas punteiras da comarca. O CIP Coroso estrea unha iniciativa novidosa. O mércores e o xoves celebran unha feira de orientación profesional destinada a centros e empresas da comarca. O obxectivo é asesorar aos estudantes interesados nalgunha formación profesional para cursar unha delas. Unha feira, chamámoslle de orientación profesional, vale, non vai haber, digamos, charlas nin todo eso, simplemente é unha mostra, non? É unha mostra que é o máis gráfica posible, pois para que a xente vexa o que se está facendo na comarca, vale? Non é só do noso centro, senón que, bueno, este ano decidimos nos dar o paso e pois ofertala a toda a comarca, non? Entón van a estar representadas os centros da comarca que teñen FP, vale, formación profesional, e as empresas. Hai empresas colaboradoras que, bueno, que colaboran moito con nós nos proxectos duales que temos e nos acollen xente na empresa para facer as prácticas e tamén van a estar aquí representados. O sea que vai ser unha mostra moi interesante das profesións e dos oficios que tan demandados están e tanta falta nos fan, non? A feira estará aberta en horario de mañá e de tarde e con ela preténdese atraer a maior cantidade posible de estudantes interesados na FP. Temos feito xornadas de portas abertas e máis algún encontro sectorial, pero bueno, así invitando aos centros da contorna e ao sector productivo, sí que é a primeira que facemos. Entón, que tamén desde aquí, pois, quería invitar a todos a xente en particular, familia sobre todo, que agora teñen que tomar unha decisión importante dos seus fillos de bueno, que estudio, non, ao acabar cuarto da ESO ou no bacharelato, sobre todo orientado a esas familias que teñen que tomar unhas decisións importantes do seu futuro profesional, non? Vai a estar, o que sí que teño que decir, isto empeza mañán, mércores e xoves, vai a estar en horario de mañán e tarde, podedenos visitar, gostaríamos que nos visitara pois, o público en xeral e esas familias que teñen que tomar decisións do futuro profesional dos seus fillos, non? Para iso, enfocarase a centros da zona que contén con formación profesional. Haberá un total de 7 que ofrecerán os seus servizos aos estudantes que por aí pasen. A idea, o proxecto xenérico é convidar a centros educativos da zona, abarcando Ribeira, Pobra, Rianxo, que teñan oferta tamén de FP, ciclos medios ou superiores. E queremos xuntarnos todos neste espazo para que eles tamén podan falar da súa oferta educativa. E convivindo, eses mesmos días, cas empresas. Aceptaron prácticamente todos, vale? Por lo tanto, temos aquí 7 centros educativos, con oferta moi distinta, e tamén temos 2 asociacións, que son Ámbar e Amicos. No CIP Coroso experimentan de primeira man as vivenzas de moitos estudantes que non saben que estudos escoller, o cal é un dos motivos que os impulsou a organizar esta feira de orientación profesional. Iso é moi común, a verdade. E agora, sobre todo, que estamos xa nesta época que falta moi pouquiño para reservar praza, é continuo. En canto estás acabando cuarto, xa empezas a pensar que vou a facer, algo teño que elixir, onde o hai, etc. Dicirvos tamén que está previsto que acudan a estas xornadas entre os xoves e o venres 123 alumnos e alumnas da contorna. A entrada á feira será de balde para fomentar a chegada de visitantes. Participarán 11 empresas de xeito activo, aínda que hai máis convidadas a participar como parte do acordo co centro no dual intensivo. Participan 11 empresas, pero bueno, están invitadas todas as empresas que colaboran con nós, sobre todo na dual intensiva. Date conta que este ano, entre dual intensiva e a dual general, van máis de 100 e pico alumnos que estiveron facendo prácticas. Entonces están invitadas, ahora as que van a estar no stand son empresas que están colaborando con nós na dual intensiva e incluso algunhas que temos proxecto propio con ela, o sea, Gelsa, por dicir unha, temos un proxecto propio con ela de mantemento electromecánica de máquinas.